problemas para dormir, ti contábasme que sí. Eu sí, pero vou moi tarde para a cama e ele vai máis cedo. No, ele está a dormir no sofá ou na silla onde faga falta, non sei. En calquera sitio, con un pino, é igual. Dormo en calquera sitio. Sí, sí. Dormides xuntos ou non? Porque claro, cos sonos tan diferentes... Xuntos na mesma habitación, pero en cámaras gemelas. Aquí hai o divorcio do sono. É dende cando? Ui, xa hai tempo. Cando decidistes... É unha gloria bendita. E cando decidistes tomar esa decisión? Que sei. Xa hai. Xa hai moito tempo. E ti recomendaríala? Sí, a todo mundo. É por aquí, José, que... Para estar xuntos chegan 5 minutos. Sobran 4 e medio ainda. Eu digo que sí, digo que sí. Ele está moi calado, Ti estás conforme con esta decisión? Non moito. Como que non moito? Non. Por qué? Porque eu gustaba dormir abrazado, pero non. Ei, vai. E ora quitouche os abrazos. Claro. Bueno. Ele hai poucas palabras. Ele hai poucas palabras de moito dormir. ¡Qué riquillo! ¡Ese aplauso! ¡Qué riquillo! Pero, ollo, durmen separadas, pero que me dicías ti? Que lle chego camán. Así é todo, mira que non lle escape, Ai, claro. E cando ronca falle así. Esa para, mira. É por eso que lle quere chegar camán. Isto ven sendo divorcio do sono, Ti sabías que se lle chamaba así? No. Bueno, o certo é que eles funcionalles, ti recoméndalo, verdad? Eu pareceme que a estar a justo. Pois xa está. Palabra bendita é estar a justo. José, ti que tens que decir? Que vou dicir eu? Que vai seguir cabeceando un pouco. Eu que nos vai decir, graciñas, Alejandra. É maravilloso. Así dá justo o matrimonio, José vai seguir cabeceando. Eu quero preguntarlle a Laura, a nosa experta, a ver, cando hai dificultades para conciliar o sono por parte dun dos dous, é mellor dormir xuntos na mesma cama, dormir en camas separadas? Depende. Depende, como todo nesta vida. Depende, como todo nesta vida. Eu creo que é importante a flexibilidade e tamén un pouco derrubar tabúes. Quero dicir que se hai algunha persoa que durme mellor sola ou na mesma habitación pero en camas separadas, creo que é ir probando, ¿no? E ver o que é mellor para cada quen. Sí que é verdad que hai persoas que durmen mal e que saben que van a estar dando voltas e o feito de despertar a súa parella provocalles medo, entón, eso, nese caso, pode ser peor. E logo sí que hai o caso dos ronquidos, que normalmente son por unha apnea do sono, que é un trastorno respiratorio relacionado co sono, aí é un pouco ao revés, afecta non só a persoa que ten o problema, sino a quen durme con ela. Si eso vai provocar unha privación de sono, podemos valorar. A tendencia vai a alza, o de dormir separados e das vantaxes. É un rollo millennial, pero está moi poñéndose de moda. Cando se quere descansar, a ver... non ter... Só descansas moi ben. David, mira, vanche aconsellar aí, me parece eu creo que sí, eu creo que, claro, mellor é velo in situ, é falar cun experto como é José Manuel, que temos aquí. Un aplauso moi forte para José Manuel, por favor. Moi boa, José Manuel. David, como estás? Juan Manuel. Juan Manuel, vale, Juan Manuel. Cambieicho nome, perdoa. A ver, estamos aquí no meu cuarto, ben ves? Viche o cadro do xamón, que bonito é. Encántame. E non é moi relajante, porque igual te invita a comer e me dá a dormir. Bueno, o que pasa é que velo é bonito, é como ver un santo aí. Juan Manuel, ti és experto en colchóns, porque vendes colchóns e demais. Fabricamos e vendemos colchóns. Claro, a ver, a mí gustaríame que me comentaras, a ver, cal é para ti a mellor forma de dormir? Acompañado ou só? Aí hai... Acompañado ou en parella, que non é o mesmo. Non é o mesmo, a ver. Hai dous matices, para min. Se non ter ningún problema de sono, eu dormir en parexa sempre te dá unha sensación de relajación millor. Se te levas ben. Se non te levas ben, non eres parella. Hai que levarse ben. Para cando estamos en parella, temos que levarnos ben. Entón, se tes unha cama confortable, con independencia de letrios, eu prefiro dormir en parella. Ora, cando unha das dúas persoas da parexa ten algún problema, a miña recomendación non é en camas separadas, é en habitacións separadas. Sí. Claro. Se eu ronco, non podo estar molestando a mía porque durmo nun colchón ao lado ou na seguir molestando. Claro. Entón, se durmo nunha habitación, pode influir a temperatura, uns temos frío, outros temos calor. A un gustalle a roupa que lle pese, outros queremos roupa moi lixeira. Nunha cama é máis difícil de dualizar. En cambio, nunha habitación independiente, cada un dorme como quere. Non temos os mesmos horarios, nin para deitarnos, nin para levantarnos. Cando me levanto, estou influindo no descanso da miña parella, como ela está nunha fase de sono que ainda non completou e eu xa teño o meu ciclo feito. Entón, a recomendación para dormir ben, por definición, habitacións separadas
O que facemos a maioría, dormir en parella porque nos gusta compartir e sentir que a nosa parella na cama. Unha pola outra. Claro, vexo que estás traendo aquí varios exemplos, imagino que tamén influirá no que máis lle favorece a un para descansar mellor ou peor, porque hai xente que igual dorme mellor de lado, outra xente que dorme mellor boca arriba. Imagino que haberá diferentes colchóns para os gustos de cada un. Se nos vemos a cada un de nós, temos un corpo diferente. Sí. Por lo tanto, non podíamos levar a mesma talla de colchón, nin o mesmo tipo de colchón. Nin a mesma talla de camisa, que Marco, calquera leva a talla de camisa de Marco e se ve que está ben forte, e dá gusto. Iba che facer unha maldad, nin o mesmo cinturón. Nin o mesmo cinturón, Nin o mesmo cinturón. Efectivamente. Entón, claro, os diferentes corpos tamén diferentes formas de descansar. Por suposto que sí, porque hai xente que ten máis frío na cama, outros temos máis calor e sudamos máis, e todo iso vai influir a hora de elaborar o colchón que se adapte ás nosas necesidades. Entonces, se é tan importante descansar e dormir ben, como acabamos de ver e de comprobar, e creo que hai que darlle moitísima máis difusión á importancia que ten o sono, porque para mí hai un dato que podemos aguantar máis tempo sin comer que sin dormir. Aguantamos máis tempo sin beber que sin dormir. Entón, se é tan importante dormir, donde vamos a dormir teria que ter moitísima máis importancia da que lle damos. Por exemplo, que tipo de colchón deberíamos ter se o que nos gusta é dormir de lado, por exemplo, se o noso corpo facilita que descansemos mellor de lado? Mira, David, se un bo colchón como de muelles ensacados como pode ser isto. Cada saquiño destes ten un muelle e cada un funciona por a presión que teña nel. Por lo tanto, tú estás presionando aquí e eu aquí non me entero. Vale, vale. Entonces, despois o que teño que facer é vestilo, pois podo porlle unha seda, podo por un algodón, Claro, claro. podo por un látex. Claro, imagino que haberá tamén quen queira unha cama, bueno, un lado da cama que sexa máis blandiño, outro un poquinho máis duro. Dualizamos o colchón. Pódense dualizar? Facemos traxes a medida, facemos o que faga falta. Pero así dá gusto, porque eu dixen, seguro que é un motivo de discusións que hai por aí o de escoller colchón. Sempre nas pareixas, en calquer tipo de parexa, pesa máis un que outro. Hai sempre un que dorme mellor que o outro. Sí, claro. Hai algún que dice, a mí me dá igual o colchón onde durma, e en cambio outros dicen, a mí non me dá igual. Eu necesito máis firmeza, máis fresco. Oiche, Lola, igual o que tedes que facer é cambiar o colchón, xa estás vendo. Bueno, digo, pero para que pases a descansar ti mellor, é así. Sí, pero normalmente pasa eso, pero cando non, temos a posibilidade de facer a mitade do colchón de unha maneira e a mitade do colchón de outra maneira. Efectivamente. E podemos facer de moitas formas. Podemos facer un colchón pechado como ese, aquí está a túa parte e aquí está a miña, ou podo xo facer con unha cremallera e independizamos a túa zona da miña, por se nun momento dado queremos, apartámolos. Que curioso. Pero agora estamos falando do colchón, pero tamén destácase moito a almofada. Porque, mira, a mí pasa moitas veces, nalgún viaxe que tens que facer, como dormes nun hotel, eu xa non é que extrañe a cama, é que extraño a almofada. Eu non sei case se me será máis importante a almofada que o colchón. Pero hai carta de almofadas, sabes? Nos hotéis hai carta de almofadas. Máis dura, máis branda. É que eu non teño a posibilidade de ir aos que vas ti, Isa, é que de momento... Debe de ser eso.